Ola, amigos e amigas, somos Pedro Brandaiz e Javier Seoane e queremos presentarvos a microserie Mataría. Unha microserie na que un personaxe normal e corriente, como podo ser eu mesmo, vai matando a diferentes persoas repugnantiñas, desas que che fan a vida imposible. Por exemplo, esa xente que fai ruído mentras come, ese vello que che deixa pasar insistentemente no paso de peóns, ese gasolinero ou gasolinera que che vende de todo menos combustible. Pois moitas destas situacións e outras moitas podedes velas en Mataría microserie, unha serie que vai estar no Carballo Interplay. Vémonos no Carballo Interplay e agardamos que vos guste. Pedro, mira, hai que repetir a toma que é unha merda, Vale, veña. Mataría a eses directores que fan repetir as tomas unha e outra vez. Pero vamos a ver, que pasou daquela? Unha merda, Pedro, unha merda, mira.